Foi incapaz de arranxar os colectores soterrados en 4 anos, que foi incapaz de aprobar os orzamentos nos últimos 4 anos, pero que quere rematar o partido xa nos minutos do desconto, cometendo falta e tapándolle os ollos aos árbitros. Ourense Común, en setembro de 2015, vou a poñer as datas arriba da mesa porque creo que son determinantes. En setembro de 2015, Ourense Común presentou unha iniciativa a pleno na que solicitaba que no caso de que houbera modificacións do plan xeral de ordenación municipal, fora sometido a unha segunda exposición pública. Daquela, o Grupo Municipal Socialista, Democracia Ourensana e, por suposto, o Partido Popular votaron en contra. Dixéronnos que era precipitado, que non había modificacións e que tínhamos que agardar. Ben, naquel tempo agardamos. En marzo de 2018, xa cos datos en riba da man, de feito, moitos dos xornalistas que estades aquí asististedes ás nosas roldas de prensa na que falábamos e puxémoslle nome e apelidos, non como acaba de declarar o candidato a alcaldía do Partido Socialista, nos xa lle puxemos nome e apelidos a quen beneficia este pelotazo urbanístico. De feito, por poñerlle nome e apelidos a quen beneficia este pelotazo urbanístico, tivemos máis dun tirón de orellas dos poderes fácticos desta cidade. En marzo de 2018, Ourense en Común dixo que había un aumento salvaxe da edificabilidade no plan que pretendía aprobar o Partido Popular, que había unha reducción das zonas verdes, que había cambios no modelo de xestión, que había cambios no catálogo, que había unha infinidade de cambios no documento que se pretendía aprobar, elevamos novamente a pleno a solicitude dunha segunda exposición pública.